E empezamos co primeiro punto da orde do día, aprobación se procede da acta da sesión anterior. Algúnha alegación en relación ca acta? Pois procedemos logo á votación. Votos a favor? Pasamos ao punto número 2. Aprobación se procede do expediente de contratación suministro de enerxía eléctrica do Concello de Meis, expediente 233/2026. A lectura, sí. Previo dictamen favorable da Comisión de Facenda celebrado o pasado 24 de marzo de 2026, elevase ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de contratación para a adxudicación da suministración de enerxía eléctrica para os distintos servicios, edificios, dependencias e instalacións de alumeado público do Concello de Meis mediante procedemento aberto, único criterio de adxudicación o prezo, tramitación ordinaria cun orzamento base de licitación de 290.779,03 euros, 61.063,59 euros de IBE, total 351.842,62 euros e cun ano de duración dende a súa formalización prorrogable por períodos anuais ata un máximo de 4 anos. Segundo, autorizar o gasto correspondente con cargo das aplicacións orzamentarias que procedan do orzamento municipal vixente. Terceiro, aprobar o prego de cláusulas administrativas particulares cos seus anexos e o de proposicións ou de prescripcións técnicas que rexerán as relacións entre as partes do contrato. Cuarto, dispoñer a apertura do procedemento de adxudicación mediante o procedemento aberto superior ao limiar comunitario, procedendo para o efecto a publicación do anuncio no DOUE, así como no perfil de contratante integrado na plataforma de contratación do sector público do Estado. Quinto, delegar as facultades que corresponden ao Pleno como órgano de contratación na señora alcaldesa, dona Marta Giraldez Barral, na contratación do suministro de enerxía eléctrica, investindo a de cantas atribucións sexan necesarias para o efecto. E sexto, publicar no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra o acordo de delegación de facultades do órgano de contratación de conformidade co disposto no artículo 51.2 do Real Decreto 2568/1986 de 28 de novembro, polo que se aproba o Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, sen prexuízo da súa efectividade dende o día seguinte á súa adopción. Algúnha intervención en relación con este punto? Algúnha intervención, Obereda? Pois procedemos logo á votación. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao punto número 3. Aprobación se procede de facturas e gastos de exercicios anteriores mediante recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2026, que implican en algúns casos expediente de omisión de función interventora e noutros casos de relevantamento de reparo. Expediente 314/2026. Sí. Previo dictamen favorable da Comisión de Facenda, tamén do 24 de marzo de 2026, elevase ao Pleno a seguinte proposta. A aprobación se procede de facturas e gastos de exercicios anteriores mediante recoñecemento extrajudicial de créditos número 2/2026, que implican en algúns casos expediente de omisión da función interventora e noutros casos levantamento do reparo. Proponse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, queda recantado o expediente 314/2026, así como de cantos informes e documentos sobran no mesmo, en particular do informe de intervención número 2025-30, informe justificativo do órgano xestor, informe de reparo número 2026-9 e informe de discrepancias do reparo formulado, documentos asignados con data 16 de marzo de 2026. Segundo, convalidar os efectos económicos da omisión da función interventora e, por tanto, continuar coa tramitación do procedemento en relación cos gastos realizados con omisión da función interventora postas de manifesto no informe de intervención número 2026-30 de data 16 de marzo de 2026 por importe de 4.530,62 euros a vista de que se trata de actuacións con omisións da fiscalización previa exixible, tendo en conta que se acreditaron as circunstancias ás que se refiro ao artículo 28.2 do Reglamento de Control Interno que fan innecesaria por razóns de economía procesal a revisión dos actos. Os servicios e suministros foron realizados e os prezos facturados responden a prezos de mercado, procedendo pagar o importe das facturas como indemnización de danos e perxuízos para evitar o enriquecemento inxusto da Administración. Terceiro, resolver a discrepancia e proceder ao levantamento de conformidade co artículo 15.2 do Reglamento de Control Interno do reparo suspensivo de intervención emitido no informe de reparo número 2026-9 de data 16 de marzo de 2026 por importe de 89.746,81 euros baseado na omisión de requisitos ou trámites esenciais no expediente de insuficiencia de crédito e, por tanto, continuar coa tramitación do procedimento ao tratarse de gastos necesarios para a correcta prestación dos servicios básicos, efectivamente realizados e con precio axustado ao mercado. Todo iso en base ao principio que proíbe o enriquecemento inxusto.
Cuarto, non iniciar a revisión do oficio das facturas e os gastos mencionados, resolvendo as infraccións do procedimento detectadas e postas de manifesto nos informes da Secretaría de Intervención Adxunta citados, aplicando o límite á revisión por resultar contrario aos principios de eficacia, simplicidade, racionalización, axilidade, economía procesual e financeira, da aplicación preceptiva nas administracións públicas. E quinto, aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos número 2/2026 en virtude do principio de prohibición de enriquecimento injusto da Administración, autorizando, comprometendo e recoñecendo as obrigas derivadas dos gastos e facturas pendientes de recoñecer de exercicios anteriores con cargo ás aplicacións orzamentarias do orzamento vixente, cuxo importe acumulado é de 94.277,63 euros. Sexto, autorizar, dispoñer e recoñecer as obrigacións con cargo ás aplicacións orzamentarias que correspondan do orzamento vixente do Concello de Meis, prorrogado do exercicio 2025 ao exercicio 2026. Sétimo, facultar á señora alcaldesa para que ordene o pago dos gastos e facturas obxecto deste expediente. E oitavo, tramitar o cumprimento deste acordo segundo os procedimentos e trámites establecidos no ordenamento xurídico vixente, comunicando o mesmo a intervención á Tesourería aos efectos oportunos. Ben, ten a palabra o Partido Popular en relación con este punto. Gracias. Bueno, nos vamos a manter a mesma posición que temos que tivemos na Comisión de Facenda, que é evidentemente en contra, e que eu non sei máis que dicer, simplemente que é máis do mesmo. Llevamos 2 plenos, este é o segundo del año 2026, e en 2 plenos llevamos 165.000 euros de reconocimiento extrajudicial del 2025. Es decir, en el pleno de enero, facturas por valor de 70.000 euros del 2025 y ahora nos vuelven a traer a este pleno, a un segundo pleno, facturas por un valor cercano a los 95.000 euros. Es decir, repito, 165.000 euros de facturas sin pagar del año 2025. Yo no voy a seguir repitiendo lo mismo. Creo que es evidente y palpario lo que está pasando aquí. No hay ni una previsión de gasto, ni hay una contención de gasto. Da igual que haya un presupuesto o no haya un presupuesto. Como me repito, no voy a decir nada más. Vamos a votar en contra porque es un despropósito. Ben, doi a palabra ao BNG tamén en relación con este punto. Sí, tamén temos que justificar os nosos votos en contra como esa función da oposición. Nos comprendemos a dificultade que ten facer un orzamento, o sabemos absolutamente de sobra, pero os extrajudiciais de créditos é unha cosa extraordinaria. Aquí se repiten continuamente. Nos gusta, por exemplo, están separados en 2 puntos. 89.746 euros, que además con un reparo de intervención que viene a corresponder a mancomunidade. Eso debería estar orzamentado, no perfectamente, é imposible. Non hai ninguén que o faga. Pero, por exemplo, nas outras obras que van, o sea, unos 4.900, 5.000 euros, eso sí que é de un extrajudicial de crédito. E nós é algo que le decíamos sempre. Todo aquilo que fan os traballos e todo eso se mete nun extrajudicial de crédito e para eso está un orzamento. Pero creo que en este Concello se abusa de extrajudicial de crédito e esa é a razón do voto en contra do BNG. Moitas grazas. Sí, compartimos, a resposta é para os dos grupos. Compartimos que hai unha parte que son imprevistos, que son, hai unha factura de casi 3.500 euros de reparación dun tractor, que algo que rompe, un piloto, etc. E a maior parte, 89.000 e pico, son da mancomunidade. O último cuatrimestre do ano 2025, que foi liquidado pola mancomunidade en este ano 2026, en enero. Manda esa liquidación a todo o pasado. É certo que comparto que é complicado, pero tamén é certo que hai que recoñecer, para a redundancia, que este ano o recoñecemento é bastante inferior que outros anos. E é porque se está facendo un exercicio moi importante de contención, pero volvo a dicir tamén o mesmo que dixen, e o manteño e o direi sempre no último pleno. É moi fácil falar cando se está na oposición, pero cando se está no goberno hai que tomar decisións. E se hai que facer a cabo algo que non está previsto, pero porque iso é unha decisión que nos toca cando estás gobernando, pois hai que tomala. E en moitos casos, a veces, cando tes que adoptar unha decisión, non estás vendo se o tes previsto ou non nos orzamentos. O que estás pensando é que tes que darlle solución a un problema que teñen os veciños, ou unha zona concreta, ou que se rompe unha máquina que hai que reparar. E é certo que o da mancomunidade foi liquidado en xaneiro deste ano, é por cuestións técnicas que se leva a recoñecimento, e o outro sí que é verdad que son cosas que eran imprevistas. Creo que a gas unha dela, que tamén é unha factura
apertura do club de pickleball que a pasaron tamén con posterioridade e a principio deste ano. En todo caso, reiteramos que que si analizamos os recoñecementos extrajudiciales, por cierto, algúns deles foron heredados e fomos concatenando ano tras ano, porque se con un ano pago o recoñecemento do ano anterior, o ano seguinte vou ter outro recoñecemento, pero que este ano o recoñecemento é moi inferior que o dos anos anteriores, e creo que tamén eso tamén se debe de valorar, porque efectivamente traballo custa por chegar a estes números. Procedemos logo á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Sí, efectivamente, falta un concelleiro, un compañero noso, entonces desempatamos co voto de calidade, en este caso meu. Volvemos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Perdón, é a primeira vez que o fago, nunca se me dan estas situacións. Vale. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 4. Aprobación inicial se procede do orzamento municipal para o exercicio 2026. Expediente 179/2026. Sí. Dictamen favorable da comisión celebrada o 24 de marzo de 2026 eleva ao pleno a seguinte proposta. A aprobación inicial se procede do orzamento municipal para o exercicio 2026. Proponse ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o orzamento do Concello de Meis para o exercicio económico 2026, cuxo importe total ascende a 4.179.600 euros en gastos e 4.179.600 euros en ingresos, así como a documentación complementaria que lle acompaña, sendo o seu resumo por capítulo o seguinte. Lo procedo a leerlo. Sí, bueno, Sí, ¿no? o resumen, non sei. Sí, bueno, en el capítulo 1, comisión. 1.365.861,35, no capítulo 2 de ingresos, estou mencionando. 106.000 euros. No capítulo 3, 641.881,93. No capítulo 4, 2.044.005,52 euros. No capítulo 5, 17.851,20. Nos capítulos 6 e 7 son 0 euros. No capítulo 8 é 2.000 euros. En pasivos financieros, que é o capítulo 9, tamén 0 euros. No estado de gastos, no capítulo 1, que son os gastos de personal, 1.280.246,62. No capítulo 2, 2.507.049,38. No capítulo 3, 13.600 euros. No capítulo 4, 271.568. No capítulo 5, 0 euros. No capítulo 6, 77.036. No capítulo 7, 1.000 euros. No capítulo 8, 2.000. E no capítulo 9, 26.500. En segundo lugar, aprobar inicialmente as bases de execución que serán de aplicación a entidade local e o anexo de investimentos para o exercicio de 2026, tal como aparecen redactados e se conteñen no expediente. Terceiro, aprobar inicialmente o cadro de personal e plantilla de entidade local para o exercicio de 2026, comprensiva de todos os postos de traballo reservados a funcionarios e persoal laboral. Cuarto, expoñer ao público o orzamento inicialmente aprobado xunto coas bases de execución, anexo de investimentos e o cadro de personal e plantilla da entidade local para o exercicio 2026, previo anuncio no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra e taboleiro de anuncios da sede electrónica deste concello por un plazo de 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as reclamacións que consideren oportunas ante o Pleno. Quinto, orzamento para o exercicio 2026 xunto co resto da documentación complementaria consideraranse definitivamente aprobados e durante o citado plazo non se presentarán reclamacións. En caso contrario, o Pleno dispoñerá dun plazo dun mes para resolvelas. En cumplimento do previsto no apartado 6 do artigo 21 do Real Decreto 500/1990, o orzamento definitivo que se aprobe para o ano 2026 terá os seus efectos dende 1 de xaneiro e os créditos nel incluídos terán a consideración de créditos iniciais. Sexto, orzamento para o exercicio 2026 xunto co cadro personal e plantilla da entidade local definitivamente aprobado resumido por capítulos será publicado no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra no taboleiro de anuncios da sede electrónica deste Concello. Do orzamento do Concello de Meis para 2026 remitirase copia á Comunidade Autónoma de Galicia e á dependencia correspondente do Ministerio de Facenda. Isto de conformidade co establecido nos artigos 169 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, así como nos artículos 20 e 38.2 do Real Decreto 500/1990 do 20 de abril. Publicaránse ambos instrumentos asemade
na sede electrónica municipal de conformidade cos artículos 7 e 8 en relación co 5 da Lei 19/2013 de 9 de decembro de transparencia, acceso á información pública e bo goberno. Sétimo, dase conta do informe da Secretaría de Intervención adxunta sobre o cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria. E oitavo, facultar á señora alcaldesa tan amplamente como resulte necesario para a realización das xestións e a adopción daquele outras medidas que resulten oportunas en orde á debida execución deste acordo. Perdón. Ten a palabra o Partido Popular en relación con este punto. Reitero o que dixen, o que dixemos na Comisión de Facenda, ao final casi un déjà vu, que xusto o punto seguinte ao estar falando de facturas de 2025 estamos falando dun presuposto de 2026. É dicir, non sei para que teremos un presuposto. Se total, ao final van facer o que queren. Da igual, que se presente un presuposto. Si, por exemplo, un presuposto de 4.180.000 euros acabo de decir que hai facturas sin pagar de 2025 por 165.000 euros xa. Para que facemos un presuposto? O voto en contra do PP. Ben, ten a palabra o BNG, disculpe. Nós vamos non vamos a discutir máis dos orzamentos e comprendendo a dificultade que ten facer un orzamento. Creemos que se abusa de los extrajudiciales de crédito. Y por otro lado, hay una parte de abstención que puede ser positiva, y es que en este orzamento non apreciamos que haya ningún tipo de suba para veciñanza. Y por lo tanto, a última vez que votamos en contra de un orzamento, que non nos gusta hacerlo, es porque había una suba. Algo que en este caso no. Y por otro lado, no me gusta cómo hacer esos orzamentos. Creo que es algo que quedó bastante manifiesto y no tenemos nada más que decir. Esa es la razón de nuestro voto en contra. Muchas gracias. Bueno, pois en relación cos orzamentos, levas aquí varios años predicindo casi unha apocalipsis económica, pero, sin embargo, pois a mellor estes últimos meses vemos na prensa que Meis é un concello que ten un remanente de 356.000 euros do ano pasado, que somos un dos poucos concellos da comarca que paga a 1,50 e pico días, o sea, pagamos ao segundo día de presentarnos unha factura, que acabamos o ano coa partida 555, na que non hai nada pendiente de abonar. Quero dicir que sí que é complicado facer os orzamentos e que, ademais, efectivamente, como dio BNG, presentamos uns orzamentos no que non subimos os impostos, pero ao Concello sí que lle sube todo. Ao Concello subelle enerxía eléctrica, subelle os suministros, subelle, licitamos o contrato da escola infantil e sube bastante máis. É dicir, todo eso o asume o Concello. E aquí eu creo que todos somos conscientes e creo que todos sabemos que o Concello tampouco ten unha máquina na que fabricamos os cartos, sino que eso o asume o Concello, esas subidas, para evitar repercutilo nos nosos veciños e veciñas. Efectivamente, subimos os impostos pois fai 2 anos e agora mesmo estamos asumindo toda esa subida que nos repercute aos concellos. O problema que está vendo agora que a guerra, que en cada unha das casas ven a subida que conleva pois esta situación, tamén lle pasa ao Concello e, sin embargo, ainda así decidimos facer uns orzamentos non que non repercutimos esa subida que asume o Concello pois nos petos dos veciños e veciñas, porque sabemos tamén que o están a pasar mal, que tratamos de facelo da mellor maneira posible, que tratamos de respetar, sobre todo, as empresas que traballamos pagándolle en plazo, que nos felicitan por facelo e que vamos a tentar pois levar este orzamento adiante e desenrolalo da mellor maneira posible. Procedemos logo á votación. Votos a favor, abstencións, votos en contra, e temos que repetir. No. Cinco, bueno, porque se estivo BNG. Perfecto. Vale, pois pasamos ao seguinte punto da orde do día. A aprobación se procede da segunda prórroga do contrato de servizo de axuda no fogar do Concello de Meis adxudicado á empresa Idades SL, expediente 368. Sí. Tamén favorable da Comisión celebrada o 24 de marzo de 2026 eleva ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a segunda e última prórroga do contrato de servicio de axuda no fogar do Concello de Meis Pontevedra coa empresa Idades SL con CIF número B36577542 por un prezo dun ano polo período comprendido entre o 1 de maio de 2026 e o 30 de abril del 2027 por importe de 19,45 euros a hora, 0,78 euros de IVA total, con IVA 20,23 euros a hora, de conformidade co establecido na cláusula 8ª do prego de cláusulas administrativas particulares que rexe o contrato. Segundo, que se dispoña o gasto con cargo ás aplicacións orzamentarias 231/22710 para libre concurrencia, 231/22711 para dependencia de orzamento de gastos do exercicio
2026, asumindo o compromiso de consignar crédito adecuado e suficiente no orzamento do vindeiro exercicio 2026 para a prórroga do contrato nese período. Terceiro, notificar á empresa contratista a aprobación da prórroga do contrato de servicios con indicación dos recursos pertinentes. E cuarto, dar traslado do presente acordo ás áreas de intervención, tesourería e contratación aos efectos oportunos. Algunha intervención en relación con este punto? Algunha intervención a BNG? Sí. Nós vamos a votar a favor, pero porque xa sabedes que todo o que tenga que ver co Escola Municipal ni siquiera miramos, votamos a favor. Isto va a enlazar co dos orzamentos anteriores. Unha oposición ten que facer, creo que constructivamente, como está facendo o BNG, intentando apoiar e cantas veces lle votamos a culpa tanto ao Estado como a Xunta, neste caso é maior a Xunta, pero tamén ao Estado, de que o SAP está infrafinanciado. Evidentemente, presentamos unha moción, estamos levando no Parlamento. Lo de la Escola Municipal nos parece todavía máis sangrante facer publicidade cando o que queren nos concellos es que teñamos escolas privadas que sean financiadas 100% e as públicas salen de dinero de todas as persoas de mes. Por eso, en todo o que sea necesario o apoio do BNG, aí o tedes. Pero o que falábamos antes do orzamento, a función da oposición é a excelencia. Cando cheguemos aí, sabemos que vamos a cometer os erros e que no, tendremos que facer cosas, pero es que esa nosa función de non facer eso que estaríamos facendo sería incumplir a función que temos aquí de legislar de estar vixiando a función de eso. Estas son as razones do BNG, crendo que facemos sempre unha posición moi constructiva. Moitas grazas. Procedemos logo á votación. Votos a favor? Por unanimidade. Punto número 6. Aprobación se procede de declaración de especial interese municipal por concorrer circunstancias sociais nas obras de acondicionamento da parte alta do antigo consultorio médico de Paradela, sito no lugar de Vilanoviña, Paradela 34, promovidas pola Asociación de Mulleres Rurais Os Pazos aos efectos da bonificación do ICIO, expediente 350. Sí. Elevase ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, declarar de especial interese as obras consistentes no acondicionamento da parte alta do antigo consultorio médico de Paradela, sito no lugar de Vilanoviña, Paradela 34, promovidas pola Asociación de Mulleres Rurais Os Pazos, por concorrer nelas circunstancias sociais en expediente de comunicación previa de obra menor número 350 2026. Segundo, conceder unha bonificación do 95% da cota do imposto sobre construcións, instalacións e obras previstas no artículo 7.1 da Ordenanza Fiscal Reguladora do mesmo, a Asociación de Mulleres Rurais Os Pazos, con CIF número 355, para as obras consistentes no acondicionamento da parte alta do antigo consultorio médico de Paradela, sito no lugar de Vilanoviña, Paradela 34. Terceiro, notificar o presente acordo á entidade interesada e dar traslado ao Servicio de Tesourería do Concello para que leve a cabo as actuacións oportunas para a práctica da liquidación provisional bonificada do imposto segundo o acordado. Algunha intervención en relación con este punto? Algunha intervención? Pois procedemos todos á votación. Votos a favor? Por unanimidade. Punto número 7. Moción para a colocación dunha batería completa de contenedores e un punto limpo móvil en Axesteira, lugar de Lantañón, Paradela, presentada polo BNG. Damos lectura á parte dispositiva únicamente, sí. Sí. Vale, non, Sí. vale. Sí, parece, sí. Vale, pois, por todo o anterior, o Grupo Municipal do BNG de MEIS propón á Corporación Municipal adoptar os seguintes acordos. Un, ca maior brevidade posible, a Alcaldía de MEIS proceda á colocación dunha batería completa de contedores no lugar da Xesteira de Lantañón, Paradela, por considerar que é o sitio ideal polo espacio dispoñível, porque cubre as necesidades da veciñanza e axuda a mellor reciclaxe que redunda en beneficio de todas. Segundo, que a maior brevidade posible, a Alcaldía de MEIS proceda á colocación dun punto limpo móvil no lugar de Paradela, Vilanoviña 41, por considerar que melloraría enormemente a reciclaxe e evitaría vertidos incontrolados dos residuos máis contaminantes. Ben, pola nosa banda, polo grupo que eu represento, vamos a presentar unha emenda en relación ca segunda das peticións e é que como xa lle trasladei ao voceiro do BNG, o Concello de Meis o día 10 de febreiro presentou unha solicitude para unha subvención, e además ten o código MT975X, por se queren seguir, para unha subvención para un punto limpo, por un importe de 18.137,90. Hasta agora mesmo para un punto limpo móvil. Hasta agora o Concello non dispón deste servizo. Entón, en relación ca segunda petición,
A nosa emenda vai neste sentido, en recoller que a maior brevidade posible a alcaldía do Concello de Meis, se lle é concedida a subvención solicitada para dotar o Concello dun punto limpo móvil, procederá á publicación dun calendario no que se distribuya o punto limpo polas distintas parroquias e na que se incluya a petición do BNG de instalalo no lugar de Villanuviña número 41. Pois, vale, se se acepta a emenda, nos vamos a votar a favor. Alguna petición, alguna intervención UPP? Pois procedemos logo á votación. Votos a favor? Por unanimidade. Vale, pasamos ao seguinte punto, número 8, moción relativa ao rendemento da produción vitícola presentada polo PSDG-PSOE. Realmente é unha moción que nos envía a Unións Agrarias para o Sindicato de Unións Agrarias para presentar, que tamén lle damos lectura á parte dispositiva. Só na parte. Sí, sí, sí. Vale, polo exposto, a Organización Profesional Agraria, Unións Agrarias UPA, solicita a presentación desta moción diante do Pleno da Corporación Municipal de Meis para instar ao Pleno do Consello Regulador de Denominación de Orixe Rías Baixas a que informe sobre a proposta de resolución do rendemento que promove esta proposta e os datos e argumentos que justifiquen a súa necesidade. Avalíe o plan de crecemento da denominación de orixe en Rías Baixas e realice unha avaliación dos rendementos reais por subzona de xeito que a produción máxima admitida por hectárea se axusta á produción real. Ben, sí. Quere presentar unha enmenda que xa está falada e, se me permite, lela para que teñamos Claro. todos os concelleiros o coñecemento. En realidade, a enmenda é moi pequena. De fundar os puntos 2 e 3 que están admitidos tal e cual e o punto 4 moi pequeño. Sería decir, despois, en todo caso, non vos preocupades que entrego por escrito. Instar a Xunta de Galiza a Consellería e a Consellería de Medio Rural a elaborar de xeito urxente os estudios técnicos necesarios acerca da situación da denominación de orixes Ría Baixa, onde se analice a viabilidade de calquera alteración na capacidade de produción por hectárea, que recolla un análise da situación actual da denominación de orixe a todos os niveis e que afonde en propor solucións aos problemas endémicos da mesma. Estabilidade de prezos, reforma do Consello Regulador para darlle máis pluralidade, fórmulas de pago ao contado da produción, control de novas, plantación e calquera outra necesaria para darlle estabilidade e maior proxección a toda a denominación Rías Baixas, dende os viticultores aos adegueiros. Ben, nos pola nosa parte, habida conta que esta emenda tamén xa foi aprobada noutro concello da nosa comarca, vamos a aceptar a emenda. Entón, o voto de BNG, evidentemente, é positivo. Alguna intervención do Partido Popular? Sí. Pero neste caso lle cedo a palabra. Apoyamos a emenda en réximen en xeral, con pequenas puntualizacións, pero, bueno, o objetivo é defender aos nosos viticultores, a economía dos nosos viticultores e todo o que sea a reducción do potencial vitícola, pois é un problema. Entón, estamos de acordo tanto coa moción de Unións Agrarias como coa do bloque. Entón, vamos a votar a favor. Vale, pois procedemos entonces á votación. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 9. Dación de conta do informe de estabilidade de aprobación do orzamento do exercicio 2026, expediente 179. Puxos a dispor dos señores concelleiros o informe de estabilidade da aprobación do orzamento do exercicio 2026 no expediente 179-2026. Punto número 10. Dación de conta da liquidación do orzamento do exercicio 2025, expediente 95/2026. Puxos a dispor dos señores concelleiros a resolución da aprobación da liquidación do orzamento do exercicio 2025 no expediente 95/2026. Punto número 11. Dación de conta do informe de estabilidade, regra de gasto e límite da débeda na liquidación do orzamento do exercicio 2025, expediente 95. Puxos a dispor dos señores concelleiros o informe de estabilidade, regra do gasto e límite de débeda na liquidación do orzamento do exercicio 2025 que obra no expediente 95/2026. Punto número 12. Dación de conta do informe das resolucións de alcaldía contrarias a reparos, expedientes con omisión de función interventora, así como principais anomalías en materias de ingresos referidos ao exercicio 2025, expediente 95.
Puxose a dispor dos señores concelleiros o informe das resolucións da alcaldía contrarias a reparos, expedientes con omisión de función interventora, así como principais anomalías en materia de ingresos referido ao exercicio 2025, expediente 95/2026. Punto número 13. Dación de conta do informe resume dos resultados do control interno referido ao exercicio 2025. Puxose a dispor dos señores concelleiros o informe resumo dos resultados de control interno referido ao exercicio 2025 que obra no expediente 299/2026. Punto número 14. Dación de conta Plan Anual Control Financiero Exercicio 2026. Puxose tamén a disposición dos señores concelleiros o Plan Anual de Control Financiero do exercicio 2026 obrante no expediente 312/2026. Punto número 15. Dación de conta do Plan Orzamentario a medio prazo 2027-2029. Puxose a dispor dos señores concelleiros a resolución pola cual se aproba o Plan Orzamentario a medio prazo 2027-2029 que obra no expediente 315/2026. Punto número 16. Posta en coñecemento de resolucións da Alcaldía. Puxose a dispor dos señores concelleiros as resolucións dictadas dende o último pleno de carácter ordinario celebrado o 26 de xaneiro de 2026 que van da número 12 a 173. E antes de pasar ao último punto, 17, que é rogos e preguntas, temos unha moción a raíz dunha orden que foi publicada no DOGA este venres pasado, que nos piden que é unha moción que levemos a pleno, que é a manifestación da vontade de acollernos ao incremento da achega autonómica previsto no segundo parágrafo do número 1, letra A, do anexo 3 do decreto 99/2012 do 16 de marzo, polo que se regulan os servizos sociais comunitarios e o seu financiamento. Esta é unha moción que nos manda a Consellería en relación con este incremento que vai aportar a Consellería para abonar o SAF e nos piden que se aprobe en pleno a vontade do Concello, en este caso de todos os concellos, temos que aprobar para acollerse a este incremento. Non sei se queredes que leamos toda a moción ou solamente a parte dispositiva. Porque como é de urxencia non tendes copia, pero bueno, leemos a parte dispositiva e se queredes, atendes aquí. A parte dispositiva é considerando o anteriormente exposto, a vista da documentación que obra no expediente, proponse ao Concello Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, acollerse ao incremento da achega autonómica prevista no segundo parágrafo do número 1 da letra A do anexo 3 do decreto 99/2012 de 16 de marzo, polo que se regulan os servizos sociais comunitarios e o seu financiamento, dado que a corporación local presta o servizo de axuda no fogar en condicións de estandarización e homoxeneidade requeridas para acceder ao incremento da achega autonómica. E segundo, manifestar ao órgano competente da Consellería de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia a vontade do Concello de Meis de recibir o financiamento adicional previsto no segundo parágrafo do número 1, letra A, do anexo 3 do decreto 99/2012 de 16 de marzo, polo que se regulan os servizos sociais comunitarios e o seu financiamento. E se queredes digo o importe, porque tamén hai unha parte que está reproducida, digo se queredes que quede mellor. En todo caso, a achega por parte da Xunta de Galicia por cada hora efectiva de atención xustificada ás persoas con programa individual de atención de servicio de axuda no fogar será dun máximo de 12 euros hora. Adicionalmente, a achega autonómica incrementarase en 4 euros hora durante a anualidade 2026, 5 euros hora durante a anualidade 2027 e 6 euros hora durante a anualidade 2028 e seguintes para aquelas corporacións locais que presten o servizo en condicións de estandarización e homoxeneidade e manifesten a súa vontade de acollerse a este incremento. Por iso temos que levar a moción a pleno. Entón, primeiro vamos a votar a urxencia. Que é necesario votar a urxencia da moción. Votos a favor da urxencia. E agora sí, dou-vos a palabra se queredes facer algunha intervención en relación coa moción. Yo simplemente decir que muchas veces con el diálogo es más fácil que las cosas salgan a echarle la culpa siempre a la Xunta o al Estado. Había un problema, posiblemente se pueda solucionar de mejor manera, pero está claro que la voluntad de la Xunta en este caso es poder aportar una mayor cantidad económica para que este servicio pueda mejorar, que posiblemente se pueda mejorar incluso mucho más. Nada más. Pola nosa banda, pola nosa banda, creo que xo falamos aquí nalgúna ocasión a raíz dunha moción que tratamos, pero ben vida a subida, pero seguimos manifestando que non é suficiente, porque agora mesmo o Concello de Meis está pagando 20,26 euros a hora, acabamos de aprobar en este pleno
a última prórroga, co cual para o próximo ano vamos a ter que sacalo novamente a licitación, co cual se vai incrementar considerablemente este custo. Hai concellos que están pagando 24, 25 euros a hora, e en todo caso, pois, esta subida, pois, evidentemente, é menos que nada, pero nos parece insuficiente, porque o Concello está cofinanciando pois, unha parte moi importante, 5 euros en este momento, ou o que sexa, que en este momento unha vez que teñamos a subida, porque agora estamos cofinanciando moito máis, que non temos por que facelo, porque estamos asumindo unha competencia impropia, non é obrigado o Concello de abonar o SAF. Que o vamos a seguir facendo? Sí, que nos queda outro remedio, e o galla poderamos pagar moito máis do SAF e moitas máis horas das que temos, pero a capacidade deste Concello, como a de todos, entendo que é limitada, e ademais comparto o que din pois moitos alcaldes de todos os colores políticos, que o SAF nos está levando á ruína a todos os concellos. Dolle a palabra ao Benega. Sí, evidentemente, nos imos a votar a favor porque o que non vamos a facer é producir ningún daño a este Concello. E sabemos que simplemente intentar enmendar eso pode significar que vos retrasen o pago. Ante a dúbida, o BNG vota a favor. Pero que quede claro que isto non se trata de subida. Es que isto é falso. Es a lei. A lei obliga a servir, a prestar o SAF. E a lei obliga o Estado, e en este caso a Xunta, que é a que ten que facer. O Estado, pero, sempre digo sempre, pero esa Xunta a que ten que distribuir os cartos. Eso non esquezamos que a Xunta que distribui os cartos. Perdón, Sí, isto é o mesmo que o dos médicos, No. Igualito. No vamos a entrar agora, sí, pero non. Igualito. O Estado O Estado é o que descentraliza non só Claro, os cartos, pero é a e Xunta que ten que cubrir Xusto, pero si e non cubre. o Estado E lle deixas o máis débil que pague todo. No, perdón, vamos a ver. Intentemos ser coherentes e xustos coa realidade. E hai servizos que están descentralizados por parte do Estado e outros non. Pero este é o caso, Sí. vale? Entón, quen ten que aportar maior cantidade económica O Estado. ás autonomías? E que Pregunto, quen ten que aportar maior cantidade económica, neste caso, ás autonomías? O goberno central. O Estado, ¿no? sí. Pero, Perfecto. espera, Xa está. cal é a moción que sempre presenta o BNG? O Estado e a Xunta. Quen debe pagar directamente o Concello? A Xunta. E o que facemos é, quen é o máis débil? O Concello. E a Xunta, en vez de ter valentía de enfrentarse, nos con uno facemos máis que a Xunta con todo. Somos capaces de decir, e o que non se pode facer, este Concello, que é diñeiro de todos, este Concello non é que nos suban 1 euro, ni que nos suban 2 euros, é que teñen que pagarlo todo. Todo. E ese é o gran problema, que teñen que pagarlo todo. E aí está o gran problema. E por iso me refiro que todo o que sexa a favor do Concello nos apoyaremos, pero é que isto é lamentable que sale dos nosos cartos, dos cartos dun Concello que non ten. Me permites? sí. Creo que está sendo incongruente incluso co argumento que utilizaches antes, cos orzamentos e co gasto. É dicir, a Xunta ten que saber como ten que distribuir os cartos, o mesmo que ten que facer un Concello e o mesmo que ten que facer un Estado. Non? Entonces, ti non lle podes pedir, neste caso, a Xunta, dame igual que este gobernando o PP, o Bloque ou o PSOE. Vale? Non lle podes estar pedindo á Xunta o que lle estás dicindo ao Concello agora mesmo de que non pode gastar os cartos que non ten nos orzamentos. É o mesmo. Vamos a ver, acabas de dicilo ti. No, Repito. disculpa. Es Repito. que aquí é moi grave o que estás dicindo. No, grave non. Mira, Os cartos mira. que veñen para o SAF, o Pero- mesmo que para outros Pero a Xunta ten outras consellerías. un orzamento. Sí, por E non é suposto. máis importante o SAF Pero vamos a que os ver. gastos en publicitar a voz de Galiza. Bueno, No, ahora es que no, es que no momento que me estás dicindo Nesto que no momento que intentas entrar, No. en el momento que intentas entrar co orzamento, No, o Concello non sabe pode moi ser. ben que non pode Non mover pode. algúns cartos. Eu A Xunta o que estou dicindo moita neste capacidade, caso é que moitísima. a Xunta neste caso escoitou unha demanda do sector, unha demanda por parte dos concellos, unha demanda por parte da oposición, escoitou unha demanda e a demanda intentou subsanala dentro das súas Cartos- posibilidades económicas. En algún momento o Estado español entrega cartos directamente para o SAF? No. Es que eso é un problema. Que es que non entrega directamente para o SAF. Non vamos a seguir discutindo. Es que entrega servicios sociais. Isto é unha roda. E a roda é Nosotros sempre o decimos Concello Estado ten que español e recibir, Xunta. o Concello ten que recibir uns cartos da Xunta e a Xunta ten que recibir uns cartos do Estado que non está recibindo, sí ou non.
Sí. Vamos a ver. Sí, que non hai máis A falta de Xunta, folla. a Xunta os recibe, Máis a falta Xunta de- os recibe. Non, é que non é así. A Xunta os recibe dentro de servicios sociais. Outra cosa é onde a Xunta quere distribuir eses servicios sociais. O que deben facer, que é o que existe sempre o BNG, é que o Estado, ao estar descentralizado, xa non podemos exigirle ao Estado que a Xunta pague íntegramente o servicio do SAF. E iso é o que exigimos sempre. E nós sempre metemos por medio o Estado. Porque debería exixir que nos presupostos da Xunta se pagara exclusivamente la totalidade. Despois ven que se esa Xunta a que traballe. Pero é que é moi fácil criticar todo. É como estamos vendo agora precisamente con as poucas axudas que se poden dar a unha guerra tan bestial que provocaron os amiguitos de sempre. Bueno, pois esa guerra tan bestial nós, sabendo que pedíamos outras cosas, pero votamos a favor. Por que votamos a favor? Porque é unha pequena axuda que lle damos a xente. E é que hai outras partes que xa non votan a favor. Ainda que sexa cosa que nós estamos en contra. Nunca estaremos a favor de rebaixar o IBE, porque sabemos que va a acabar en manos de empresarios. Pero sempre son unha pequena axuda. É que o Estado español ten as súas funcións, e xa somos críticos con eles, pero é que a Xunta ten unhas funcións que non cumpren. Hombre, eu creo que conseguimos normas con un, que toda a Xunta, que toda a Xunta. Pero claro, se as axudas que ven a darose a Xunta e saca despeito as axudas que ven a darose Roda, son unhas axudas para os empresarios que teñan problemas con as comunicaciones de Oriente Medio, é que al final xa vos digo, mirade cales son as axudas que intenta dar a Xunta. Non hai unha axuda directa, é dicir, e despois decir, nos costa os galegos 120 millones. Claro que nos costa, porque nos costa unha guerra absolutamente ilegal que moitos están moi a favor dela. Ese é o problema. Bueno, eu creo que aquí por encima de siglas políticas están unhas siglas máis importantes que EMEIs, entonces, aínda sendo como cando tomamos posesión, que a veces a xente que promete o xuro ao cargo dice por imperativo legal prometo o cargo ou tal, pois eu digo por imperativo legal aprobamos esta moción porque é moito mellor que nada, que consideramos que non é suficiente. Entón, pero bueno, en todo caso é bastante mellor que o que tiñamos. Así que se vos parece ben, procedemos á votación da moción. Votos a favor. E pasamos ahora sí ao último punto, número 17, rogos e preguntas. Ten a palabra Partido Popular. Sí. Saber cal é a situación que ten agora mesmo a taberna da Aldea da Pedra, porque está completamente desmantelada. Non sei se hai unha denuncia, se hai por parte do Concello algún tipo de requerimento a concesionaria, se se vai volver sacar o concurso. Sí. O sea, contesto esta, Sí, vale. sí. Ben, sí, efectivamente, pois a concesionaria, cando se lle pasou a liquidación do ano, a finales de ano, de 2025, non abonou, o Concello lle exigiu o abono do canon, non o fixo, e presentou un escrito de alegacións, e cando estábamos negociando, pois decidiu marchar, e agora mesmo sí que está o tema, bueno, non está todavía no juzgado, pero está en mans do letrado que leva as cuestións xurídicas do Concello para que reclame o canon, mas para que reclame a entrega de chaves, unha vez que teñamos vai a sacar, claro. Pero vai haber xuicio, o sea, ides de mandar Evidentemente sí, o sea, se lle vai a reclamar as cantidades que debe e se lle vai a reclamar a entrega de chaves porque sí que retirou as cousas, pero non entregou as chaves no Concello, entonces nós non podemos acceder ao interior do local. Vale. E a segunda pregunta é o tema da marquesina de Zacande. Sí. Que ides facer con iso? Bueno, pois mira, a marquesina de Zacande aquí pois fai como 2 anos viñeron pois unhas familiares de rapaces e rapazas que bueno, que collen ali o autobús, que é unha das zonas do Concello que non tiña marquesina, e se nos queixaron, en certo modo tiñan razón, é verdade, le collen o autobús varios rapaces, para o ano creo que van a ser 5, se pideu unha marquesina, se colocou no sitio que se consideraba pois máis adecuado, porque é certo que ali non hai moito sitio onde colocala, porque as rúas son moi estreitas, non cabe unha marquesina nunha acera. O ideal sería pois, que un veciño, pois, como nos pasou aí na Sobreira, que nos cedeu un cacho de parcela, pero tampouco houve ningún veciño que nos cedera un cacho de parcela, entonces a colocamos onde mellor consideramos nun camiño que é paralelo ao que existe, e que bueno, habitualmente están vehículos estacionados. É certo que se presentou aquí un escrito por un grupo de veciños
que piden que manteñamos unha reunión e a imos a manter para ver se hai entre os veciños dali da zona unha mellor ubicación para a súa colocación. Vale, porque eso é un pouco o que a nós tamén nos trasladan neste caso, que era o malestar pola ubicación da Marquesina e que ninguén, pois hasta este momento había falado con eles da posibilidade de ubicala en outro sitio, como ben me decía Xaki, que tamén se podía haber preguntado se había dispor algunha finca ou algún Sí, espazo o que en todo para caso poder xa teñer adianto, parques. e o digo para que e así xa desde aquí xa me pode escoitar, o Concello non vai a pagar por 4 metros cuadrados. Temos clarísimo, o sea, non pagamos nunca ninguna marquesina, bueno, houve veciños que nos cederon 4 metros cuadrados, 3 para colocar, no? En todo caso, bueno, xa están avisados os pais desos nenos e nenas que con toda a razón pediron a marquesina e que hai este problema e que os pais, por exemplo, non asinaron. Tamén sorprende que o mellor a vivenda na que está colocada diante a Marquesina non protestou, que sorprende o mellor que firmen ese escrito veciños de outras parroquias, ou veciños incluso que non están empadronados no Concello, non? Porque eu entendo que cando ti protestas por algo, igual tens que ter algún tipo de prexuízo en relación con ese algo, non? Mira, É certo que tamén hai veciños que sí que teñen prexuízo, entonces evidentemente por eso vamos a falar con eles. porque neste caso te equivocas. Eu o día que estuve ali vendo a Marquesina, precisamente, estuve coa persoa da casa que está detrás da Marquesina, Sí. do número 21. Vale? Entón, non des a entender cousas que non son porque estás metiendo el pie en un charco y en un lodazal. Eu ven un escrito de firmas. Pero las firmas, eso es la gente. Claro. No es el Partido Popular, es la gente. Pero dixen algo do Partido No, Popular. pero Estaba dicindo vostede, eu non no, mencionei. pero espera, Para ir estoy de terminando de veciño, hablar, veciño. si me permites. Sí. Yo simplemente estoy poniendo y trayendo a este pleno un malestar que hay entre la gente, había un clamor popular de mucha gente, diciendo que esa marquesina no podía estar ahí. Y la ubicación, que por cierto, la marquesina está pagada con fondos de la Diputación de Pontevedra, pero la ubicación la indica el Concello. Sí. Entonces, que haya más firmas o menos firmas, da igual. Lo que quiere decir es que hay gente que cree que esa marquesina no puede estar ahí. Y repito, la semana pasada, cuando yo estuve allí, bueno, yo y este señor estuvimos con la señora de esa casa, que es la primera afectada por la ubicación de esa marquesina. Pero es que después llamó mucha más gente. Entonces, me alegro en este caso, o nos alegramos en este caso, que escuche las demandas de los vecinos y se reúna con ellos. Sí, o escrito chegou a semana pasada, a finales da semana pasada, non sei se foi o viernes pasado, co cual estes días, en canto se teña un hueco, se convocará unha reunión cos veciños e hai veciños que eu non nego que non haya o sea, que non haya un clamor e que non haya un clamor ou que haya veciños que estén Un malestar. ou un malestar. Pero tamén te digo que tamén aquí tamén estiveron veciños que están a favor e que piden que non se cambie de ali. Quer dicir, entonces, bueno, pues trataremos de consensuar esas dúas posturas e buscar se hai unha alternativa que sea razonable para darlle servicio aos nenos e nenas. Totalmente de acuerdo. Algo máis? No. Ou BNG? Vale, pues procedemos logo a levantar a sesión. Moitas gracias.